A Garda Civil incautou esta madrugada unha planadora no porto de Vilanova de Arousa. A embarcación foi descuberta cando dous homes intentaban sacala da auga cun remolque. Crese que para agochala nalgunha nave da contorna. Foi o dispositivo de vixilancia na costa da Garda Civil o que detectou estes movementos. Ao ser descubertos polos axentes, tanto o home que pilotaba a narcolancha como que o agardaba en terra déronse a fuga. Un a nado e outro a pé, respectivamente. Finalmente foron detidos pola Garda Civil, un é arousán e outro sudamericano. No momento no que foi incautada a embarcación estaba baleira, pero as pesquisas apuntan a que puido participar na descarga de algún alixo de droga nas últimas horas. A forma da planadora apunta que foi deseñada para o transporte e almacenamento de estupefacientes e para realizar viaxes longas. Dende o achado, un helicóptero está a rastrexar toda a zona. A operación continúa aberta e non se descartan novas detencións.